Reconquista de Vigo, a primeira vez que os exércitos de Napoleón foron derrotados en Europa, marcou o carácter desta cidade. Ya marcou para sempre. Marcou un carácter de lealtad, marcou un carácter de libertad, marcou un carácter de ir xuntos, de caminar xuntos e de facer a reconquista xuntas e xuntos. E recuperando estes valores e facendo destes valores a vertebración de toda a nosa festa da Reconquista, retomamos o Vigo de antes, o Vigo da hora, e construiremos con eses valores o Vigo do futuro. Porque en esta festa, 25 anos atrás, un grupo de viguesas e vigueses dende aquí quixo facer de a súa acción de crear esta festa unha forma de recuperar a historia. Esa historia que tantas veces se nos intentaba negar a Vigo, de o que somos, de a donde queremos ir, da nosa capacidade. E hoxe aquí, vestidos de época, de milicias populares, de mulleres de século XIX, de os alcaldes que van a retomar a función dos bravos guerreiros, dos loitadores, con un personaxe excepcional que é o abate que estemos aquí sempre e que significaba aquela forma de entender Vigo.